Que lle digo un peixe a outro? Que fai o teu pai? O meu pai, nada. O meu tamén, nada. Un día un neno foi a unha xadería e preguntou: Hai xeado de pistacho? Non, sinto. Ao seguinte día o mesmo neno volveu: Hai xeado de pistacho? Non, sinto. Ao tercer día o xeadeiro comprou moitos xeados de pistacho. Hai xeado de pistacho? Sí, cantos queres? A que saben mal? Jaimito chega a clase e lle pregunta á mestra: Profe, castigaríame por unha cousa que non fixe? A mestra respóndelle: Por suposto que non. E Xaimito responde: Moi ben, porque non fixen os deberes. Cal é o Pokémon máis tonto? Pikachu, porque dice pica pica e nunca se rasca. Que di un chino cando é pobre? Chinagua, chilú, chingas. Como se di pelo sucio en chino? Chinchampú. Picoume unha serpe. Cobra. Non gratis. Toc toc. Quen é? Lola. Lola, Lola, drone. espera que estou con coa. Que coa? Coa metralladora. É broma, son Federico. Ah, Federico, pasa, pasa. Este é o meu can. Que fai o cacún taladro? Está ladrando. Pois equivocouse de parede. Bueno, o que ten broca se equivoca. Como se di a miña avoa comeu un plato de gambas e morreu en africano? Gamba chunga e a tumba. Xaimito encontreuse a seu amigo Pepito e díxolle: o meu pai comproume un can que sabe ler. Pepito, sorprendido, dille: a ver? Xaimito senta o can e ponlle un xornal diante. Uns minutos despois, Pepito dixo: que di? Xaimito di: sabe ler, non falar. ¿Qué te di? Un espagueti a salsa de tomate. Oyes, mi cuerpo pide salsa